Las farmacias de Ourense quieren erigirse como punto seguro para los afectados por el acoso escolar. Lo harán en colaboración con la delegación en la provincia de la Asociación de Motoristas contra el Abuso Infantil. El Colegio de Farmacéuticos ha organizado esta campaña en una línea estratégica que ya venimos desarrollando en torno a la salud mental. En este caso, lo que es el bullying, pues lo que vamos a evitar es esos futuros problemas de aislamiento, de ansiedad, de depresión que puedan sufrir todos estos alumnos. Entonces vamos a trabajar contra esta situación. Queremos que se sensibilice a la población a nivel de esos estudiantes y de sus familias, que tengan conocimiento de que Mocay va a estar ahí. Una iniciativa que quiere concienciar sobre este asunto y que no se limitará a ofrecer recursos informativos a los menores agredidos y a sus familiares mediante una acción conjunta con Mocay, sino que también integrará un protocolo de actuación en el que resultará clave el papel de las fuerzas y cuerpos de seguridad del Estado. Traballamos con moitos aspectos dentro do acoso infantil. Hoxe, por desgracia, estámonos encontrando moito con problemas de bullying, moitas veces tamén vinculados a determinadas enfermedades como poden ser TDAH, como poden ser Asperger, do cual tamén intentamos formarnos. Viñemos este sábado do Congreso Nacional de TDAH que se celebrou en Vigo, vale? Entonces a nosa idea é estar sempre vinculados con tamén as asociacións que se dedican aos nenos, número un, pa formación nosa, pa axudarlles a eles tamén en todo o que podamos, e despois, dependendo do caso, nós aquí en Ourense, por exemplo, estamos facendo charlas, e no caso de algún caso, despois do protocolo, sempre primeiro nacional, despois, se o protocolo entra con nós, vale, terían que pasar ao noso gabinete legal, os pais dar consentimiento, asistentes sociales, psicólogos nosos, enviar todo o noso departamento legal, porque nós solo somos custodios. Dependendo do caso, eu pódolle poñer unha persona, dúas personas, pa que acompañen o rapaz ao colegio ou pa que o volvan traer, que ao final o que facemos é unha función de seguridade. La primera de las oficinas de farmacia de la provincia adherida a la iniciativa es la de María del Carmen Amodio. Os farmacéuticos, como digamos axentes de saúde primeiros que estamos, pois digamos a veces somos o primeiro foco de contacto entre o público, non? Entre un paciente ou un cliente chamado cliente e nós e os axentes sanitarios, pois bueno, de aí xurxiu todo o demais desarrollo tal. La campaña presentada hoy en Ourense es pionera en España.